Estamos sí. Bueno, pois moi bons días a todos e a todas e moitísimas gracias por darlle cobertura unha vez máis á actividade da Deputación, tamén en Semana Santa, tamén en Luns Santo. Efectivamente, pois aquí estamos como todos os luns para dar conta dos acordos tomados na Xunta de Goberno e someternos, como sempre, á consideración das cuestións que consideren máis importantes. Bueno, xunta importante en canto ao número de acordos e en canto tamén a cuantía da mesma, porque estamos falando de 21 acordos que mobilizan prácticamente, bueno, 1 millón de euros, 946.000 euros, que volven situar, por unha parte, como sempre, os concellos como centro de actuación fundamental da nosa actividade, pero neste caso tamén, efectivamente, cuestións relativas ao acceso á vivenda, á rehabilitación de vivendas, que xa ven que xa lles adianto, resolvemos hoxe o primeiro plan de vivenda, de rehabilitación de vivenda desta institución, e por outra parte tamén a cultura, ca convocatoria do Premio Blanco Amor, non? Comezamos, como sempre, ca cooperación cos concellos, neste caso para indicar que efectivamente, bueno, pois tuvo lugar tomamos 11 acordos que benefician acordos que benefician a 11 concellos, porque algún leva máis dun acordo da provincia, por importe total de 431.265 euros, e as actuacións, pois, como sempre, van destinadas ás infraestructuras, aos servicios, en definitiva, a mellora da calidade de vida das veciñanza. Estas, entre as actuacións máis relevantes, pois están algunhas, como en Carballeda de Avia, con case 80.000 euros para reparación e recuperación de beirarrúas e un espacio urbano no núcleo de Sobradelo. A Rúa, 70.000 euros para a urbanización da prolongación da Rúa Mazaira na súa terceira fase. Vilamartín de Valdeorras, 50.800 euros para investimentos na planta potabilizadora, unha actuación fundamental para mellorar o abastecemento de auga neste concello de Valdeorras. Maceda, dúas actuacións en viais municipais que supoñen casi 75.000 euros. Melón, 45.000 euros para a mellora de firme en varios camiños municipais. Amoeiro, 40.000 euros para melloras de pavimentación. Viana do Bolo, máis de 36.000 euros para a adquisición de maquinaria municipal, e logo completan esta relación as achegas aos concellos de Baltar e de Castrelo de Miño con 15.000 e 19.000 euros respectivamente. Isto reflicte, sin duda, a enorme variedade e diversidade de necesidades que teñen os concellos, e por outro lado a resposta directa que a Deputación dá a estes para contribuir á decisiva mellora das súas infraestructuras básicas, dos seus servicios municipais e, por suposto, dos espazos públicos. Estamos a falar, por lo tanto, de máis de 431.000 euros que semana a semana acreditan eso que decíamos no pleno pasado, e que volveremos a falar no pleno do mes de abril, que será un pleno no que se faga outra modificación, neste caso destinada fundamentalmente aos concellos, onde se volverá a dotar e inyectar unha cantidade importante de diñeiro xa correspondente ao ano 26 complementario, o orzamento complementario ao plan Cooperou, e que irá na liña de garantizar efectivamente que todos os concellos, porque é universal, pero especialmente os máis pequenos, se pode garantir a prestación de servicios e as oportunidades para toda a ciudadanía igual, que sexa igual, vivan donde vivan. Pero creo que hoxe toca falar dunha realidade que iniciou un camiño que vai a ter continuidade inmediatamente tamén a raíz do acordo do pasado pleno. Non é máis que a resolución, hoxe aprobamos a resolución do Plan Provincial de Vivenda, que, bueno, pois tamén permitimos que sea unha das políticas estratégicas contra o despoboamento. O ano pasado, recordan que acordamos entre todos os grupos políticos promover o primeiro plan destinado aos concellos para adquisición, rehabilitación e mellora de vivenda destinadas ao alugueiro residencial, e iniciámolo cunha cantidade de 500.000 euros, de medio millón de euros. Efectivamente, o que facemos hoxe é resolver
esa convocatoria e resultan pois beneficiados 14 concellos. Aí os teñen Larouco, Parada do Sil, Calvos de Randín, Xunqueira de Espadañedo, Vilar de Santos, Porqueira, A Veiga, Berea, Cortegada, Entrimo, A Bola, Carballera de Avia, Muiños e Bande. Se se fixan vostedes van prácticamente de menos a máis poboación, porque primábase fundamentalmente aqueles concellos que menos poboación tiñan. Por eso Larouco, Parada do Sil, Calvos de Randín, que son concellos de menos de 1000 habitantes todos, ou Xunqueira de Espadañedo, son os primeiros beneficiados da misma. Isto é a finalidade de axudar aqueles que teñen menos capacidade e tamén para poder fixar poboación. Falamos dunha realidade que, hombre, nos non é a nosa competencia, pero nos axudamos neste caso os concellos directamente e ademais, como saben vostedes, esta primeira convocatoria que hoxe resolvemos foi aprobada por unanimidade, co consenso de todas as forzas políticas representadas nesta corporación e co obxectivo de fixar poboación no rural, facilitar o acceso á vivenda e dinamizar os concellos de menor tamaño, como decíamos, non? Bueno, pero ademais, como decíamos, trátase de unha actuación estratégica que vai seguida de máis actuacións e así temos que no pleno do pasado venres aprobamos na modificación, entre outras, pois unha partida por importe esta vez xa de 1,2 millóns de euros, é dicir, prácticamente triplicamos a dotación inicial, a que hoxe resolvemos que era de medio millón de euros, pasa a ter 1,2 millóns de euros, por tanto, máis do dobre, casi o triple, para reforzar este plan de provincial de vivenda, seguir aumentando a contribución a este problema social de primeira magnitude como é a vivenda e, por lo tanto, pois demostrando que máis que palabras son feitos e que continuaremos dentro das medidas das nosas posibilidades reforzando este obxectivo estratégico. Estamos, por lo tanto, ante unha liña estratégica que se consolida, que se converte nunha ferramenta para afrontar o reto demográfico tamén na provincia de Ourense e por a que seguiremos apostando e consolidando a medida que vayamos tendo máis recursos. Sin dúbida, socialmente o problema de vivenda é un dos principales problemas. Nós sabemos que non o podemos resolver por sí mismos, pero podemos axudar e esa é a nosa intención clara e creo que manifiesta esa vontade, xa digo, que a resolución do primeiro plan ca dotación para un segundo plan xa moito máis reforzado. Logo tamén acordamos no ámbito da cultura pois un clásico, e nunca mellor dito, como é aprobar as bases da 55 edición da 45 edición do premio de novela Eduardo Blanco Amor, que para este 2026 que está dotado, saben que é un dos máis importantes, está dotado con 15.000 euros. O premio Eduardo Blanco Amor é o galardón máis veterano e de maior prestixio da novela en lingua galega. Leva implícita, ademais, como todos vostedes saben, a publicación da obra gañadora por unha editorial escollida por o propio autor. Bueno, pois nada, ábrese o período, presentaránse hasta o 14 de setembro os orixinais, serán obxecto de fallo por o xurado na penúltima semana de novembro e a entrega do premio está prevista para o 5 de decembro do ano 26. Evidentemente estamos ante outro eixo importante da actuación deste goberno provincial, como é o compromiso ca cultura, en este caso ca creación literaria, que é obxecto de atención por parte da Deputación convocando este pleno ou este premio que non deixa de ser pois unha actuación concreta máis. En definitiva, esta xunta de goberno reflicte con claridade as prioridades do goberno provincial. Estamos en Semana Santa, estamos mobilizando prácticamente 1 millón de euros, estamos mobilizando máis de 400.000 euros en cooperación cos concellos, estamos apostando por resolver o problema da vivenda e dando a nosa pequena contribución, resolvendo esa primeira convocatoria de rehabilitación e mellora de vivendas no rural e tamén, por suposto, estamos ca cultura galega consolidando, seguindo cun dos premios máis antigos e máis importantes, neste caso o máis antigo e máis importante da novela galega, coa
coa finalidade en definitiva de que desde todos os ámbitos sexan apoio aos concellos, sexa vivenda ou sexa cultura, trátase de investir con políticas reais que teñan impacto directo na vida das persoas e na vida no desenvolvemento da sociedade e co obxectivo, en definitiva, claro, unha provincia con máis oportunidades, con máis servicios, en definitiva, con máis futuro para todos. Así que, por a miña parte, moitas gracias e quedo a súa disposición para calquera pregunta que me queiran facer, ben sexa de do que é a Xunta de Goberno ou calquera outra que ustedes estimen. Bo día, presidente. Bo día. A fines da semana pasada confirmou a Deputación que o PERTE da auga está prácticamente o 96%. Mantemos entón o calendario, non sei se podría indicarnos cando podría empezar a funcionar ese centro de control que haberá aquí no Inorde. Bueno, pois efectivamente vamos a ver, por unha parte efectivamente cumplimos, como non pode ser de outro xeito, co desenvolvemento do PERTE da auga, recorden unha inversión absolutamente estratégica e importante por a cuantía da mesma, máis de 13 millóns de euros, estratégica porque nos coloca a vanguarda da xestión do ciclo da auga a nivel nacional. Efectivamente os contadores están prácticamente instalados nun porcentaxe altísimo que supera o que está próximo xa ao 90%, e quedanos por ese centro inteligente da auga no que se está traballando intensamente e no que próximamente, eu agora mesmo non lle podo dar a data exacta, pero no que próximamente daremos datas exactas porque se está ultimando efectivamente ese avance. Chegamos é o que falta, creo que é o que lle vai a poñer cara a todo este traballo, porque hasta ahora foi un traballo espallado por toda a provincia, pero que non ten unha cara visible máis cos contadores e a digitalización que se fan dos servicios de abastecemento e saneamento, que son moi importantes, non? Pero a recollida deses datos, a monitorización deses datos, o estudio deses datos e o traballo cos mesmos, e ademais unha labor importante de divulgación é a que vai a ter lugar nese centro inteligente da xestión da auga que se vai a instalar aquí no Marcos Valcárcel ao lado, no antigo Inorde, non? E iso é o que lle daremos conta os próximos días, exactamente das datas, de fechas do que son a súa implantación, pero inmediata. Que máis? Preguntaré yo. Vale. Entonces, le quiero preguntar, acaba de finalizar hace un rato, ¿no? Pero por el pleno del Concello de Ourense, no sé si sabe más o menos, si no se lo resumo yo. Pues agradezco. El pleno del Concello de Ourense, la oposición ha vuelto a rechazar la intención de Jácome de aprobar la ordenanza de la piscina termal de Asburas, donde pretende cobrar 7 euros por entrar. Y no ha llegado a debatirse la moción que presentaban los 3 grupos de la oposición con respecto a la situación en la avenida de Portugal. No sé si quiere hacer una valoración. Bueno, respecto do obxecto do pleno, do obxecto principal do pleno, que era a piscina das Burgas e sobre todo esa pretensión de efectivamente de cobrar por uso, bueno, nos estamos onde estábamos sempre, é dicir, que realmente costa entender esta forma de proceder, non? Eu creo que se ve claramente cando unha administración é útil e cando fai as cousas con cabeza e cando non. Outro día, o venres, nos aprobamos unha modificación de crédito de prácticamente 28 millóns de euros, non? Bueno, pois unha modificación de crédito que está falada, consensuada, e, bueno, e o resultado foi que foi o punto do debate máis importante en cuanto a cuantía e probablemente o que menos controversia trouxo, non? Como vostedes puderon observar. Por qué? Porque tratamos de falar con todo o mundo, atender na medida do posible efectivamente o que nos solicitan e con todo eso, pues, chegar a acordos. Bueno, aquí na piscina das Burgas, pois non hai quen non se entende moi ben a actuación do Concello, ademais nun tema que tampouco é unha cousa tan relevante, non? O sea, bueno, é relevante do punto de vista dos usuarios, pero quero dicir que tampouco é unha cuestión que estemos falando dunha modificación de millóns de euros, estamos falando dun precio para entrar nunha institución. Nos, ante esta situación, estamos onde estamos. Nos pedimos
entendemos que pode terse que debe, ao mellor, pois poder cobrarse algún tipo de entrada, pero evidentemente todo precio público ou toda tasa ten as súas posibles bonificacións ou as súas posibles exencións, que creo que é correcto, non? E, por tanto, nos presentamos emendas para bonificar a pensionistas con ingresos inferiores ao IPREN, a persoas en desemprego de longa duración, a persoas con discapacidade igual ou superior ao 33%, a familias numerosas. Nos pedimos que haxa un control dos precios en calquera modificación de tarifas teña que pasar por o pleno para evitar que, bueno, pues, o goberno local suba baixos precios arbitrariamente. Pedimos esa revisión periódica das tarifas e utilizar unha cláusula de revisión periódica para avaliar, bueno, pues, cada certo tempo o impacto deses precios, se vamos ben, vamos mal. Iso é a nosa pretensión e nós temos a mão tendida. Bueno, a nosa sorpresa é que se volve a levar ao pleno aquilo que se rechazou. O outro día formouse un revuelo só porque se rechazaba a urxencia do pleno. E eu dixen aquí mismo, e creo que todos podemos entender facilmente, que era mellor non entrar no fondo do asunto, a rechazar a urxencia, porque a piscina leva moitos anos cerradas e non pasaba nada, porque pasaran uns días máis, aproveitar eses días para negociar, chegar a un acordo e aprobar os precios co acordo correspondiente. Evidentemente, volvemos a encontrar con unha situación pois un pouco, bueno, pois extraña, non? É dicir, volvo a convocar un pleno, non falo con nadie, levo exactamente o mismo, e, bueno, esta vez, evidentemente, o pleno era extraordinario, estaba convocado con todas condicións e, lógicamente, había que debatir sobre o fondo, pero o resultado foi o mismo. É dicir, se eu presento modificacións perfectamente racionales e non se me negocia ninguna, ni se me fai caso ningún, eu falo para o Partido Popular, nós témolas encima da mesa e acabo ya de dicir a vostedes, e están metidas por registro e faladas. Se non se nos acepta ninguna, pois evidentemente nós non estamos de acordo e votamos en contra. Non entendemos por que se leva un tema que sabe que toda a oposición está de acordo e non se negocia. É como se a min nunha modificación me empeño en levar unha modificación en donde todo o mundo me di que vai votar en contra. Pois non ten ningún sentido. Pois é o mesmo. Outra cousa é que non mo digan, pero se mo din, se negocio e mo din, ou me din, oye, negocio, mira, eu quero que me aceptes isto e isto. Bueno, pois se pode aceptar, vou cunha seguridade ao pleno, e se non, pois non ten ningún sentido levar algo que de antemán sabes que podes perder, e además levarlo reiteradamente. Non entendo moito o que ocorre con isto. Faltaba la moción que presentaban. Perdón. Sí, vamos a ver. Perdón, non quero dicir tampouco eso. Vamos a ver, si efectivamente, bueno, sabemos que na Avenida de Portugal hai un problema ciudadano, un problema social moi importante, bueno, igual que outros moitos que están salindo xa por moitos lugares, os placeiros, a inseguridade, moitas cousas, non? Bueno, a Avenida de Portugal é un tema importante. É un tema importante desde o punto de vista da mobilidade da cidade, porque é unha arteria principal, que é unha arteria que comunica norte-sur a cidade, é fundamental e que está afectando importantemente a mobilidade urbana, pero é tamén un problema moi importante respecto dos veciños e respecto dos comercios que hai ali, con esa paralización das obras, con ese desarrollo das obras, e o que queremos é saber, o que pretendemos é saber, é dicir, queremos que se nos explique por que está así, por que se chegou a esta situación de parálisis, de paralización da misma, e, por tanto, con eses prexuicios, e cal é a folla de ruta que se vai a seguir por parte do goberno municipal para salir desta parálisis que tanto perjudica a ciudadanía. É o que se pretendía. Bueno, utilizouse unha vía que era aproveitar que había un pleno e pedir a inclusión. Efectivamente, hai argumentos xurídicos para adoptar a decisión que tomou o alcalde. Sí, efectivamente, un pleno extraordinario, temos puntos do orden do día tasados e non se pode debatir sobre outro ningún, salvo que se acorde por maioría incluir algún outro punto. Aquí había unha maioría que pedía, unha maioría cualificada que pedía a inclusión. É unha cuestión de vontade incluir ou non. Non pasa, o sea, non é obligatorio, sabémolo, non é obligatorio, pero é certo que se hai vontade de debatir, pois pódese admitir e pódese discutir. Pois non houve a vontade de debatir e de discutir. Ante eso, decisión legal, sí. Vontade política de debatir o asunto, pois parece que non.
É o que se pode decir, é o que se deste tema. Algo máis? Nada? Bueno, moi ben. Por hecho, bueno. Vale, venga.